Señor alcalde, señor conselleiro, señora pregoeira, señor Vázquez Portomeñe, señores deputados, autoridades, corporación, señoras e señores, moi boas tardes e benvidos. Benvidos a este acto oficial que marca o inicio das festas de San Telmo organizadas por segundo ano consecutivo polo Concello de Tui. En 2016, baixo a organización municipal, marcouse un novo rumbo ás festas patronais da cidade, apostando por que sexan unhas festas para o disfrute da cidadanía de todas as cidades, tanto para tudenses como para os que nos visitan, para vivilas na rúa. Este ano, a máis, búscase que as festas sirvan tamén de escaparate de todo o que Tui ten que ofrecer, pondo o foco no camiño portugués a Santiago e na súa promoción. Unha mostra disto é o libro de festexos que por segundo ano consecutivo tamén se transformou e pasa a ser, deixa de ser o uso, a convertir en muña a veciños da cidade. Este ano, como saben, se recolle, ademais, aportacións de grandes especialistas de Santiago que ven a histórica. A música abriu este acto que constará no mesmo acto tivemos a presentación oficial da bandeira de Tui, un dos sinais de identidade da cidade que lucirá en todos os actos oficiais e que, a máis, nos representará tanto no ámbito local como naqueles eventos os que a todas as asociacións e a todos os clubes. Elexiuse unha asociación cultural e tamén un clube deportivo en representación de todos os que temos no Concello. Serán eles os encargados de recoller a bandeira de xeito simbólico. Da Asociación de Nais e Pais Chans do CEIP de Randuce, que, por sorteo, foron elexidos para representar a todas as asociacións e clubes deportivos do municipio. Señor Capón, señores representantes, por favor. Boas tardes. Antes falábamos precisamente da importancia das festas que apostan pola promoción do camiño portugués e da súa importancia na nosa cidade. Un camiño que a continuación veremos neste vídeo.
O camiño, lugar de paso e permanencia. Os que por el van deixan tras sí a pegada do seu paso decidido. A cambio, queda nos seus corazóns de moitas mans, protexida con coraza de granito para aqueles que a desexan dominar. Aberta e acolledora para os que a queren coñecer. Sosegada e paciente para os que a queren amar. Esta ciudad está tan cerca de Portugal que pasando el río Miño por ella, la otra ribera, con el lugar de Valencia, es ya de aquel reino. Estoy tierra de grandes frescuras de naranjos y todos frutales, con ser de lo bueno de Galicia en fertilidad. Isto dicía Ambrosio de Morales, cronista de Felipe II nos reinos de León, Galicia e Principado de Asturias, e publicouno, xunto co seu informe, no ano do Señor de 1572. Esta é unha das moitas referencias históricas que atoparemos a nada que indaguemos sobre o camiño portugués a Santiago. Dende sempre, a vista de Tui causou fonda impresión nos camiñantes que ían cara a Compostela. Non nos debe extrañar, aínda hoxe deslumbra retinas dos que aquí chegan, como un reflexo na auga do Miño. Natureza, suma de verdes que tinxen as beiras do camiño, sons de paxaros, cantos de auga, asubíos de tibios ventos, silencios de reflexión, refuxio onde esquecer presas e reloxos, vía de calma e esforzo. A viaxe a Compostela, asunto de fe para moitos, curativa para outros, bálsamo para as almas de casi todos. O camiño, esforzo e exixencia para os peregrinos, pero tamén esforzo e exixencia para os que temos que coidalo. Herdanza recibida que non debemos ignorar, tesouro valiosísimo que debemos guardar. O camiño, traballo e sacrificio, como cada un dos que comezan, sempre coa remota dúbida de saber si se conseguirá chegar. E nós debemos realizar o esforzo, o traballo, o sacrificio que nos pide o camiño para levar a Tui cara ao futuro. Camiño portugués, a ledicia que comeza en Tui. O camiño portugués que, como antes dicíamos, estará moi presente en estas festas. Unhas festas organizadas polo Concello de Tui nun traballo conxunto realizado polo equipo de goberno. No seu nome toma a palabra a concelleira de Ensino e Cultura, María José González. Señor alcalde, señor conselleiro, señores deputados, membros da corporación, veciños todos desta cidade e persoas que nos visitan, boas tardes. Non podo hoxe máis que sentir alegría
polo acto que imos celebrar. Un ano máis, Tui celebra as súas festas na honra a San Telmo. E un ano máis, reunímonos aquí para inauguralas. A miña ledicia hoxe ven dada por diferentes motivos. O comenzo das festas chega o momento de vivir e convivir. É o premio ao esforzo realizado. A elección da pregoeira, doña Dolores, profesora de lingua castelá e que marcou o futuro profesional de moitos dos seus alumnos, como é o meu caso, mostrando o seu amor á literatura. O estudo da obra El Camino de Miguel Delibes era pura paixón literaria. E a presenza de unha das persoas que fixo posible que hoxe esteamos neste teatro. Gracias, señor Portomeñe. Teremos sempre unha débeda con vostede, que hoxe agardamos reducir un pouco. A Corporación de Tui decidiu, dende o ano pasado, darlle un cambio ás festas de San Telmo. Unha decisión non exenta de riscos, como calquera decisión importante, pero estábamos e estamos convencidos de que Tui precisaba outro xeito de enfocar os seus festexos. Así, o ano pasado xa mudamos algúns aspectos destacados e este ano o fixemos con outros. Buscamos unhas festas para gozar na rúa, que sirvan para unir xeracións, que gusten os máis novos e os que xa non o son tanto, uns días de convivencia alegre e divertida, fuxindo de incomodidades e alteracións da vida diaria dos nosos veciños máis aló do necesario. Nesa aposta, este ano, decidimos retirar as atraccións da beira do centro de saúde. Hoxe, podemos dicir que a causa diso, tenemos unhas festas sen atraccións, pero tenemos unha festa pensada para os veciños. Estamos seguros que o tempo nos dará a razón. E dende o equipo de goberno pensamos que non podía ser de outro xeito. Quero agradecer desde aquí o traballo desenvolvido por cada unha das persoas que lle dedicaron moitas horas do seu traballo e da súa vida persoal á preparación da programación e as que traballarán arreo para que se desenrole con éxito ao longo destes días. En primeiro lugar, os traballadores do meu departamento, Cultura, pero tamén a todos os que de un xeito ou outro fan posible a realización de cada un dos actos programados, porque aquí facemos falta a todos. Só me queda animarvos a que saiades á rúa, a disfrutar de Tui, porque a nosa cidade é en sí mesma un tesouro que non precisa engalanarse para ofrecer todo tipo de praceres, visuais, gastronómicos, culturais, espaciais e moitísimos máis. E se nestas datas se nos ofrece un extra de praceres, que mellor que aproveitalos. Viva Tui e viva San Telmo. Volvemos agora coas imaxes, neste caso, coas que son testemunha da nosa historia. Ao remate deste acto inaugurarase a segunda exposición de fotografías antigas de San Telmo, que este ano poñen o aceno na importancia comercial e industrial da nosa cidade a través dos seus comerciantes e empresarios nas décadas que van dende os anos 30 até os anos 70. Precisamente neste vídeo temos un pequeno adiante desa exposición. A imaxe, as imaxes, lembranzas atrapadas sobre o papel, pedazos de vida, momentos que co paso do tempo quedan como testemunhas dun pasado, en moitos casos perdido, e que só podemos coñecer a través de fotografías, que un día, de xeito inocente, tomáronse sen máis pretensión que capturar un intre, un feito, ou ás veces tan só un rostro.
Exposición de fotografías antigas de Tui, San Telmo 2017. Hoxe acompáñanos o Conselleiro de Cultura da Xunta de Galicia, Román Rodríguez, compartindo cos tudenses este acto de inicio das festas de San Telmo, declaradas, lembramos, de interese turístico galego, así como a entrega da medalla de honra da cidade que terá lugar nuns minutos. Escoitamos a continuación o Conselleiro de Cultura, Román Rodríguez. Moi boa tarde a todos e a todas. Cando estábamos entrando aquí dicíamos que este era un auditorio fantástico, pero o que máis gusto daba del pois era ver o cheo de xente. Realmente un auditorio vareiro non vale para nada, é un auditorio cheo de xente que está aquí disfrutando das súas festas, acompañándonos a todos e acompañándose a si mesmo, pois creo que é unha moi boa noticia para a cultura do país, por suposto, pero sobre todo para a cultura de Tui. Eu quixera facer unha reflexión sobre o que estamos a celebrar aquí. Aquí estamos a celebrar, por unha parte, unha festa, pero estamos a celebrar tamén unha sinceira e sentida homenaxe pois a unha persoa, a Víctor Manuel Vázquez Portomeñi. Pero estamos facendo unha homenaxe ás ideas, e a importancia que ten a idea dunha persona para sacar adiante pois un proxecto. Eu quixera facer unha reflexión e compartir con todos vos unha reflexión moi xenérica, pero que dá, creo, a medida xusta da importancia das ideas, da forza que teñen as ideas, era a capacidade tractora que teñen as grandes ideas para facer andar a sociedade e para mellorar a sociedade. Fai moitos anos, Henry Ford tivo unha idea que transformou o mundo coñecido naquel momento, que supuxo unha auténtica revolución no seu momento, e que, en certa medida, pois a sociedade actual e a economía actual non se pode entender sin aquela idea. Ford pensou, por que non facemos coches pequenos, por que non facemos en serie, por que non os facemos baratos, por que non somos capaces de crear un produto que chegue a moitísima xente, que moitas persoas o poidan comprar, o poidan disfrutar, ganen liberdade con este vehículo e transformemos a sociedade. Henry Ford o fixo, transformou absolutamente pois a economía e a sociedade daquele momento. E Víctor Manuel Vázquez Portomeñi tamén tivo unha gran idea que transformou e está transformando gran parte de Galicia, que está poñendo en valor unha parte significativa da nosa cultura, do noso patrimonio, da nosa historia, da nosa tradición. Portomeñi pensou, fai, 25 ou 26 anos, pensou, temos un camiño de Santiago, onde fai moitos séculos. É un recurso cultural de primeirísimo orden, ten unhas fondas raíces cristianas, humanas, parte da construción europea, parte deste camiño, pero este camiño estaba aí. Portomeñi tivo a idea de transformar unha ruta de peregrinación nun eixo vertebral para o país, non só para a cultura, ou para a historia, ou para a tradición, ou para a propia religiosidade, que tamén, senón tamén para a economía, o turismo, para todo o que ten que ver co dinamismo económico de moitos concellos do interior de Galicia que non tiñan máis recursos que unha gandería, a veces de autoconsumo, ou unha agricultura, a veces de autoconsumo, e tiñan o camiño. E esa idea, hoxe, está en toda Galicia. E así como non podemos entender a sociedade occidental actual sin o Forte, tampouco podemos entender Galicia sin o Xacobeo. Esa foi a forza da idea que unha persoa, naquele momento conselleiro de Cultura, foi capaz de construir
e foi capaz de transmitirlle ao conxunto da sociedade galega. E iso fala da importancia das ideas. Hoxe que estamos nun mundo tremendamente tecnolóxico, onde pensamos que os robós, que a tecnoloxía van a sustituir ao home, eu creo que estamos equivocados. Nunca unha máquina será capaz de crear unha idea, como foi Henry Ford, como foi Víctor Manuel Vázquez Portomeño. E ademais, en este caso, ademais de ter ideas, Víctor tamén ten algo que o fai moi merecedor deste premio que lle dá de sus veciños de Tui. Víctor ten o don da palabra. Foi político durante moitísimos anos, e ainda sigue sendo. Nadie que estivo en política dun xeito tan intenso como él deixa nunca de ser político. Ten o don da palabra e utilizou a palabra precisamente para construir pontes, para dialogar, para defender as súas ideas e rebatir as ideas dos seus contrarios, e facendo sempre con elegancia, facendo sempre con respeto, e nos enseñou a moitos que máis importante que o insulto é a palabra e o razonamento, e intentar convencer aos que non pensan como que legítimamente non pensan como e a veces poden ter razón, pero que a palabra sirve para construir, non para destruir, e que a palabra, o diálogo, o consenso, pois é a base da democracia e é a base da convivencia. E iso nos lo enseñou Víctor Manuel Vázquez Portomeño. Eu o coñezo dende o ano 92. Eu era un cativo recén saído da facultade, don Víctor era xa un señor conselleiro, e tiven algún contacto por algún traballo que fixe naquel momento, e me sorprendeu que en 25 anos non oín a ninguén falar mal de Portomeño. E xa é difícil para un político que foi casi de todo. Redactor do Estatuto, fai moi pouco no Parlamento de Galicia se lle recoñecía aos 16 redactores do Estatuto pois o papel trascendental para construir a Galicia de hoxe. Redactor do Estatuto, deputado, portavoz, varias veces conselleiro, senador, e, sin embargo, ninguén fala mal dun, ninguén fala mal del. O cual quero pensar que é porque ten unha parte humana que máis alá da parte política é fundamental. Porque en política é fundamental construir pontes. É moi fácil rachar pontes, é moi fácil destruir, pero é moi difícil crear. E realmente os políticos que trascenden, os políticos que van máis alá no momento concreto, son aqueles que son capaces de construir e de ter ideas que son capaces, co paso do tempo, de seguir manténdose vivas. E hoxe acabamos de ver. Hoxe acabamos de ver como esta cidade, esta fermosísima cidade de Tui, está presumindo, sanamente presumindo, do camiño portugués. Sin aquela idea de fai casi 30 anos, estou seguro que ninguén se acordaría hoxe máis alá de algún erudito que por aquí pasou un camiño de peregrinación a Compostela, o camiño portugués, que por cerquiña de aquí pasou outro camiño, o camiño portugués pola costa. E iso foi gracias a que naquele momento houve unha xeración de homes e de mulleres que foron capaces de, coa súa idea e coa súa palabra, de construir pontes. E iso realmente é o que lle fai merecedor do agasallo que lle acaba de dar o pobo e a veciñanza de Tui. Eu quero agradecer ao alcalde, a toda a súa corporación, pois que se teñan fixado nunha persona como Portomeño, porque simboliza o millor da política, simboliza a importancia da construcción colectiva dunha idea, simboliza tamén que nas últimas décadas, creo que afortunadamente, fomos capaces todos xuntos de construir pois o mellor país que tivemos nunca, hoxe que se cuestionan tantas cousas, que se pon en cuarentena tantas cousas, non debemos esquecernos que os últimos 30, 40 anos foron os anos de maior prosperidade, maior libertade, maior progreso de Galicia. E iso foi gracias a que houve moitos homes que con ideas e con palabras así o fixeron. E Víctor, sin duda, foi un deses homes. Por lo cual,
creo que o pobo de Tui, os veciños de Tui, o alcalde e a súa corporación fixeron un acto de xusticia otorgándolle pois esta distinción da cidade de Tui. E para min, como xa dixen, pois é unha gran honra estar aquí acompañado de moitos veciños de Tui, diputados provinciales, diputados autonómicos, o xerente do Xacobeo, o bo amigo Rafael, o conselleiro Diz Guedes, que tamén anda por aí, amigos do mundo da cultura que estou vendo, autoridades civis, autoridades religiosas, é dicir, moitas persoas que estades aquí honrando o voso povo, honrando tamén pois aos vosos veciños e disfrutando pois dunha festa nesta fantástica cidade, como xa dixen, de Tui, que tamén, e permitídeme, que siga facendo unha reflexión co mundo das ideas. O decíamos tamén á entrada, ata non fai moitos anos, Tui era unha cidade de fronteira, unha cidade histórica de fronteira, facía fronteira. Acababase España, acababase Galicia e comenzaba Portugal. Hoxe Tui está no centro dunha eurocidade, está no centro dunha macro-rexión europea. Pero detrás desto, que nos pode parecer normal, hai tamén unha idea, unha moi importante idea, a idea da construción europea, un dos grandes proxectos da humanidade, que permiteu rachar coas fronteiras e permiteu que Tui sexa unha ponte entre dous estados que durante moitos anos viviron de espaldas, españoles e portugueses, galegos e portugueses. E hoxe Tui é o centro, é unha ponte tamén que se basea nunha idea. Por iso, a importancia das ideas, a importancia dos homes que son capaces de transformar esas ideas en realidad, a importancia da palabra, a importancia de intentar convencer, de intentar razonar, de ter respeto a todas as ideas e de entre todos pois sacar o mundo adiante. Agradecer pois a invitación e desexarlle pois a todos os veciños de Tui que estades aquí, que teñades unhas moi boas festas, que as disfrutedes coas vosas familias e cos vosos amigos, que respetedes as vosas culturas, a vosa cultura e as vosas tradicións, e como se dixo, viva Tui e viva San Telmo. Pode beber un pouco de agua? Grazas, conselleiro. Hoxe comezamos en Tui 10 días especiais, 10 días de festas patronais na nosa cidade. A máxima autoridade do municipio, o alcalde de Tui, Enrique Cabaleiro, intervirá agora a continuación. Dona Dolores Balseiro Pose, don Víctor Manuel Vázquez Portomeñe, Román Rodríguez, conselleiro de Cultura, compañeiros e compañeiras das corporacións de Valença, do Miño e de Tui, excelentísimas e ilustrísimas autoridades civis, militares e religiosas. Estamos hoxe no acto institucional de apertura das festas patronais deste ano da 2017 de San Telmo. Iniciábamos este acto un vídeo sobre o camiño portugués a Santiago. Hoxe nadie duda que o camiño portugués a Santiago forma parte das nosas raíces, da nosa cultura e unhas das nosas sinais de identidade. O camiño está nun bo momento, vive a súa época de maior apogeo. Pasan anualmente por esta cidade, por este concello, máis de 50.000 peregrinos. Creo que é un dato que reflite perfectamente a importancia do camiño portugués. 50.000 embaixadores de Tui, deste concello, ante o mundo, embaixadores da nosa arte, da nosa cultura, das nosas tradicións, do noso patrimonio, dos nosos recursos naturais e, polo tanto, dende as administracións públicas tamén temos unha importante responsabilidade que é cuidar e mimar esta xoia que nos legaron no seu momento. Hoxe Tui é portador desa tradición secular
iniciada alá polo século XII, o camiño portugués, e, polo tanto, temos que as administracións públicas, veciños e veciñas, temos que ter moitísimo cuidado e, repito, de tratar con moitísimo respeto o camiño portugués. E esta época de bonanza, e entendemos que vai a seguir crecendo exponencialmente o camiño portugués, non nos debe tamén facer olvidar que xa no presente e moito máis no futuro se van a presentar e se presentan xa retos e desafíos importantes. O camiño ten un especial deber de cuidado por parte das administracións, cuidar o seu trazado, os seus recursos, a súa sinalización, a súa divulgación e, polo tanto, temos que ter moitísimo cuidado en que esas amenazas non se convirtan nunha realidade. A min hai unha cuestión que me preocupa bastante e é a tendencia últimamente das administracións públicas de considerar Camiño a Santiago xa calquer polo de atracción turística, o cal nos pode ou pode chegar a convertir a propia raíz e a propia naturaleza do Camiño nun serio problema. E se o Camiño é o que é e significa o que significa para este Concello e para Tui, se debe, sin ningún xénero de dudas, e xa se dixo neste estrado con anterioridade, a unha persoa, a unha figura política excepcional, que é don Víctor Manuel Vázquez Portomeñe, que foi o que ideou os camiños, o que traballou e puxo a idea de rexurdir o Camiño, supuxo o Xacobeo a internacionalización de Galicia e ora está supondo tamén a internacionalización de Tui e deste Concello. A sociedade tudense é unha sociedade xenerosa e agradecida. Somos bondadosos e eu creo que é de bondade recoñecer as persoas que nos legaron tanto e a quen lle debemos tanto o seu traballo. Por iso, para a Corporación do Concello de Tui, é unha honra hoxe entregarlle a medalla de ouro da cidade a don Víctor Manuel Vázquez Portomeñe e teño que decirlle, don Víctor Manuel, que para min sinto nestes momentos un sentimento de especial emoción e de agradecerlle de corazón o seu traballo e que reciba aquí neste momento o cariño de todos e todas as tudenses. Tamén, como ven sendo habitual neste acto, darase lectura ao pregón das festas patronais. Este ano a Corporación do Concello, por unanimidade, designou a unha veciña deste Concello, a unha persoa que consagrou toda a súa vida á ensinanza, á docencia. Queríamos, con este humilde e sinxelo homenaxe que supón a lectura do pregón, recoñecer a trayectoria profesional non só da persona que vai ler o pregón, senón recoñecer a trayectoria profesional dun grupo de formadores, de educadores, de profesores que marcaron unha xeneración, que xogaron un papel importante na nosa formación, os que lle debemos tanto. A formación, sin ningún xénero de dudas, cohesiona e vertebra unha sociedade. O decía John F. Kennedy, que a educación sin liberdade era algo banal e a liberdade sin educación era un elemento moi peligroso. E eu coincido plenamente con esas palabras. Nunca agradeceremos nin teremos as mostras de respeto necesarias para aquelas persoas que adican e que adicaron a súa vida a formarnos e que se están adicando e adicando a súa vida a formar os nosos fillos. Un teólogo e pensador americano, profesor Howard Hendricks, decía que o ensino que se fai co corazón chega moito mellor que aquel que se fai coa cabeza. De aí que dona Dolores Balseiro Poste sexa o emblema dese ensino, dese educar co corazón. No aspecto máis personal, teño que agradecerlle sempre os bons consellos que me dá, incluso a veces para unha cariñosa reprimenda tamén. Eu creo que iso dice moito dunha persoa afable, entrañable, e que hoxe vai a simbolizar aquí, repito, a toda unha xeración de
de profesores e de educadores que, como xa dixen antes, lle debemos moito e nunca lle agradeceremos todo o que fixeron por nós e polas vindeiras xeracións. Por lo tanto, dona Dolores Balseiro, moitísimas grazas por haber aceptado esta invitación. Sei que a puxemos nunha tesitura difícil, ela dende a súa benevolencia e dende a súa humildade decía que non era merecedora deste recoñecemento, pero todos os que estamos aquí e todos os que tivestes a oportunidade e o privilexio de coñecela e de ser os seus alumnos e os seus compañeiros e compañeiras de docencia, sabedes perfectamente do que estou a falar. E remataremos despois este acto a inauguración dunha mostra de fotografía antiga de Tui e este ano dedicamos esa mostra de fotografía antigua a un elemento que foi fundamental no desenvolvemento económico e social deste concello, que é o comercio. É un pequeno tributo que tamén lle queremos rendir a todas aquelas persoas que coa súa iniciativa e co seu traballo montaron e foron sacando negocios adiante e que hoxe, en momentos especialmente difíciles, se cabe, teñe moitísimo máis mérito que aqueles emprendedores que iniciaron un traballo importante e o que hoxe tamén lles debemos moito, e con esa mostra de fotografía queremos tamén recoñecer o traballo a todos e a cada un deles. Nada máis agradecer a todos e a todas esta importante afluencia de veciños e veciñas hoxe neste teatro da área panorámica e desexarvos a todos e a todas unhas moi felices festas. Moitísimas grazas. Pedímoslle a continuación agora ao alcalde de Tui, Enrique Cabaleiro, que quede connosco porque imos a proceder a entregar esa máxima distinción que outorga o Concello de Tui. Para isto chamamos aos maceiros e tamén que suban ao escenario os membros da Corporación Municipal de Tui necesarios protocolariamente para facer entrega desta distinción. Que suban. A Corporación Municipal ten que subir. Para a entrega desta distinción, por protocolo, compra a presenza de toda a corporación. Os temos xa. Hai 10 anos que deixou a política activa, aínda que iso non significa que deixara de traballar nin de estar en activo. Un político clave na historia do Goberno de Galicia, home de consensos, como así o demostra as importantes leis e proxectos levados adiante dun xeito pactado e por unanimidade durante os seus mandatos como a conselleiro de Relacións Institucionais, de Cultura e de Educación. O seu proxecto máis coñecido e recoñecido, xa se ten falado aquí esta tarde do mesmo, é o impulso ao Camiño de Santiago, a partir do Xacobeo 93. Posuidor de numerosos galardóns e recoñecementos, entre outros, a Medalla de Ouro de Galicia, a que hoxe se vai sumar un novo recoñecemento. Pedimos que nos acompañe Víctor Manuel Vázquez Portomeño.
E procedemos a dar lectura ao acordo plenario. Visto a proposta emitida polo instructor do expediente para a concesión da medalla de honra na súa calidade de ouro a don Víctor Manuel Vázquez Portomeñe do seguinte teor literal, visto os méritos contraídos por don Víctor Manuel Vázquez Portomeñe para a concesión da medalla de honra na súa calidade de ouro que a continuación se citan, como a conselleiro da Xunta de Galicia de Cultura e do Xacobeo, se concedeu ao Concello de Tui, entre outros menores, os seguintes investimentos: para a área panorámica, para a restauración do órgano da Catedral de Tui, para a restauración de retablos, para a primeira iluminación externa dos monumentos máis emblemáticos de Tui, como a Catedral, Santo Domingo, San Telmo, e dentro da promoción turística de Tui e da vía portuguesa do Camiño de Santiago. Ademais, creador do Xacobeo e impulsión da vía portuguesa do Camiño a Santiago coa capitalidade en Tui. Por todo o exposto, propoño o Pleno da Corporación Municipal o seguinte acordo: conceder a medalla de honra na súa calidade de ouro a don Víctor Manuel Vázquez Portomeñe. Por todo o anteriormente exposto, o Pleno da Corporación acorda conceder a medalla de honra na súa calidade de ouro a don Víctor Manuel Vázquez Portomeñe e para que así conste os efectos oportunos. Acordo plenario da Corporación Municipal de Tui. Fai entrega da medalla de honra o alcalde de Tui, Enrique Cabaleiro. E tamén do diploma deste galardón. Agora, señor Portomeñe, se desexa dirixirnos unhas palabras. Alcalde da moi noble e moi leal cidade de Tui. Cidade señorial, episcopal, catedralicia, a que eu sempre chamei, e seguirei chamando, con máis razón ca nunca, Perla do Miño. Señores concelleiros da Corporación de Tui, señor conselleiro de Cultura e Educación Universitaria, autoridades, señoras e señores, é difícil, señor alcalde, atopar palabras coas que agradecer a profunda ledicia que eu sinto neste momento de orgullo por recibir esta medalla. Eu creo que botando man, quizá, de Virgilio, daquel poeta romano de hai 2000 anos, que terminou dicíndonos que mentras o río corra, os montes dean sombra e no ceo haxa estrelas, sempre perdurará a memoria do premio recibido no corazón e na mente do home agradecido. Esas son, señor alcalde, señores concelleiros da Corporación de Tui, os meus sentimentos neste momento. E non cabe dúbida que ao vir a Tui eu sinto unha ledicia e unha emoción especial, moi de vello xa. Sempre creín que Tui era a gran cidade do Miño e sigo pensando de corazón que é unha cidade señora que sabe agradecer a quen cree que lle fixo ben con elegancia, coa elegancia con que ustedes son capaces, sábelles agradecer o moito ou pouco que fixeron. En definitiva, eu levarei a medalla de ouro de Tui con honra, non lles quepa menos dúbida, pero levareina tamén ca humildade de quen cree que
que o único que logrou foi servir a unha cidade, señora, que ten escrito o seu nome con letras de ouro na historia de Galicia e de España, e que, en definitiva, é unha cidade que permanece na historia de Galicia e de España con todos os merecementos. Dígolles máis que quen me enseñou a coñecer profundamente esta cidade e a valorala en toda a súa plenitude, amén da historia, foi, e sería injusto se non o citara, Miguel Capón, o entonces alcalde, que me mostrou as maravillas desta cidade, recordoume a súa historia, presentoume as súas necesidades, impulsoume a sensibilidade necesaria para facer o que debía facer nela e, en definitiva, foi home que eu teño na miña mente, que mos teño a todos e a cada un de vostedes desde a gratitude máis profunda do meu corazón. Dígolles máis, cando cheguei a Tui, eu había pensado, efectivamente, na significación do Camiño de Santiago. Había pensado que era un signo de identidade, como ben dixo o alcalde, desta cidade, non só desta cidade, senón de todo Galicia. E, en definitiva, había pensado que nós lle timos que mostrar ao mundo as súas virtualidades, non só espirituales, senón tamén culturais, económicas, turísticas e sociais. Tiñamos que dicir ao mundo que existíamos, ubicar a Galicia definitivamente no mapa de Europa e no mapa do mundo e dicirlles que nós tiñamos o protagonismo tremendo da idea de Europa, porque Europa, según os ministros de Cultura da propia Unión Europea, fíxose peregrinando a Compostela. Consideraron que o Camiño de Santiago era a fragua da conciencia cultural de Europa. En definitiva, era a fragua da idea de Europa. Pois este noso protagonismo tiñamos que lle mostrar ao mundo, facerlle ver que nós éramos alguén, que Tui era moito, que era unha cidade máis na historia do Camiño e do Camiño portugués, este que parece que nos separa o Miño do irmán Portugal, pero xa non nos separa. Mire, eu que lles digo a vostedes que o certo é que as miñas terras do interior da provincia de Lugo tamén lle regalou algo a vostedes. É a compensación, quizás, da medalla que me dan hoxe. Regaloulles nin máis nin menos o pai Miño, o rei de todos os reos de Galicia, que bordea a cidade. O Miño, en definitiva, nace, uns dicen que na Serra de Meira, entre pedegrales e entre nubes e néboas invernais. Outros din, pola contra, que nace no municipio de Pastoriza, e eu fui un des que estudiou na escola que nacía no municipio de Pastoriza, nunha lagoa que lle chaman Fonmiñá. Pois o certo é que nesa lagoa as augas aburbullan de tal forma que as burbullas corren veloces de cara á superficie da lagoa como buscando esa liberdade que tanto amaron os nosos avós celtas. O certo é que o Miño, ao final de todos os finales entre riscos e quebradas, é represado traicioneramente 5 veces pola man do home, logra chegar este estuario de Tui, no cual repousa este gran estuario, e faino con placidez absoluta, dándose conta que xa non separa os irmáns portugueses de Galicia, senón que nos une a todos, únenos a todos na mesma idea de progreso, nos mesmos afanes de cultura e nos mesmos deseos de europeísmo, esos que serviu o Camiño de Santiago. En definitiva, Tui xa sei que ten unha historia densísima, como non a vai tir Tui. Dícese que foi das primeiras, das máis señeiras sedes episcopales da historia de Galicia e da historia de España. Hasta os temo que dicen que a fundou San Pedro de Rates, discípulo nada menos que do apóstol Santiago, e que o seu primeiro obispo foi un tal Epíteto, ou Epiceo, ou algo así. Perdónenme se se parece o nome, desde logo que se parece, pero certo é que foi no ano 57 nada menos. E desde entonces Tui foi nin máis nin menos que a capital do reino suevo de Galicia no século V durante varios anos.
foi capital do reino visigodo de Hispania, tamén durante varios anos no século VII, e foi capital dunha das 7 provincias en que se dividía o antigo reino de Galicia hasta o ano 1833. E, en definitiva, eu podo dicir que a Tui invadirno os romanos, invadirno os vikingos, invadirno os árabes, invadirno os portugueses e invadirno incluso os franceses. Tantas invasións se produciron, eu cheguei á conclusión de que alguna razón de fondo existía para este trasego tan forte que a historia nos mostra. E esa razón de fondo eu creo que non foi nin máis nin menos que a fascinación que a fermosura destas terras, destes paraxes, lles ofrecía aos invasores, seduciu os invasores. A meu criterio, o dulce clima destas terras e eses ventos suaves do Miño, eses rumorosos ventos que, en definitiva, comportan o resucitar de moitas lendas, veñenos a mostrar unha cidade que, no meu criterio, sigue sendo testemunha vivo de que en Galicia aínda quedan paraísos. E o certo é que, efectivamente, ideou o Camiño de Santiago e ideeino mediante aquel Xacobeo 93, para min de fausta memoria, e espero que para moitos galegos tamén. O certo é que, se alguna ciencia houbo, non só foi a imaginación de redactar o proxecto, senón que foi a decisión de Galicia, como ben dixo o alcalde, de buscar axudas, colaboracións e entendemento cos demais. E tivemos entendemento con moitas institucións señeras dentro de Europa e dentro de España, concretamente coas comunidades autónomas que con nós firmaron un convenio, os estatutos dunha comunidade de traballo, comprometéndose todas a colaboración na propulsión do Camiño de Santiago. Tivemos convenio co Consello Jacobeo, que certamente creou o goberno de Felipe González naquele entonces, e a meu criterio unha sensibilidade especial que eu recordo con moita gratificación, ao punto de que nos permitiron a redacción nada menos que a da literalidade dese decreto que creou o Consello Jacobeo, integrado por 5 ministerios, 8 comunidades autónomas e o Arzobispado de Santiago. Pero tivemos múltiples colaboracións. Eu simplemente vou a resaltar a do Parlamento Galego, porque ali estaban representadas todas as forzas políticas de Galicia, e todas as forzas políticas de Galicia por un momento apearon o seu partidismo, apeamos o noso partidismo, pensamos nos intereses xerais deste país e acordaron a aprobación por unanimidade do Plan Xacobeo 93. E sigo me acordando de moitas outras colaboracións, das Cortes Xerais, dos embaixadores de España. Sigo me acordando da propia UNESCO que declarou o Camiño de Santiago Patrimonio da Humanidade alá a finales do ano 93, justamente en diciembre. E sigo me acordando das colaboracións máis íntimas que tuvo naquel momento a Administración Autonómica de Galicia, que foron os seus concellos e entre eles o Concello da cidade de Tui, desde logo unha magnífica disposición, un magnífico esforzo no sentido de construir de todos a una, que é o que necesita este país que se chama Galicia. Dígolle, señor alcalde, que sinto unha profunda ledicia ao escoitar as súas palabras e ver como recordan efectivamente alguna acción do pasado e ver como, en definitiva, califican aquelas consecuencias do Xacobeo 93 como positivas para toda a terra galega e positivas especificamente para Tui, que sigue sendo reina no camiño portugués. Se le dicía, hoxe, como dixen nun principio, transformouse decididamente en gratitude. En gratitude a toda esta corporación subida neste escenario que acordou por unanimidade, tamén desoindo calquer partidismo, que había unha acción na historia que había posto a Tui tamén na historia, pero desde logo no mapa de Galicia, no mapa de España, no mapa de Europa.
e acordouse que probablemente lle tiña que agradecer algo a alguén que modestamente o acepta moi honrado, e o que lle digo é que, sinceramente, non me queda máis dialéctica neste momento que a dicirlle gracias, señor alcalde, gracias, señores membros da Corporación Municipal de Tui, e gracias, cidade de Tui, que hoxe demostra que efectivamente é ilustre, moi noble, moi señora. Gracias a todos. Moitísimas grazas a todos. Poden volver a ocupar os seus asentos. Despois deste intenso momento, continuamos porque imos agora a falar do pregón. Este ano corresponde a unha persoa necesaria, imprescindible na nosa sociedade, aquela que se encarga de preparar os vós cidadáns, de formar as mulleres e os homes do futuro. Chegou a Tui no ano 1983 e durante varias décadas foi profesora do Instituto Sampaio, primeiro neste edificio, que hoxe é a área panorámica, e posteriormente xa nas actuais instalacións. Polas súas aulas pasaron, ademais, centos de tudenses. Moitos deles hoxe están aquí connosco. A esta faceta profesional temos que engadirlle a súa paixón por Tui, dende o primeiro día en que pisou as nosas rúas, en especial o seu amor pola Catedral Tudense, a que lle dedicou, a que lle dedica moitas horas da súa vida e moitos esforzos a través da Asociación Amigos da Catedral. A asociación e o papel da nosa pregoeira como parte da mesma é imprescindible para entender o presente da Catedral de Tui, organizando actividades de toda índole, como eventos musicais, concursos ou apreciada, querida e afamada exposición de Beléns, entre moitas outras iniciativas. Ela é unha traballadora incansable da vida cultural tudense, na que aínda lle queda moito por dicir. A pregoeira deste ano é Dona Dolores Balseiro Pose. Dios mío, tengo que agradecer tanto que no sé por dónde empezar. No, de momento no. Señor alcalde, señores conselleiros, señores diputados, señoras y señores de la Corporación Municipal, autoridades civiles, militares y religiosas, vecinos de la muy noble y leal ciudad de Tui, forasteros, amigos en general, marido, hijos, nietas, hermanos, sobrinos y filliños en particular. Buenas tardes. Buenas tardes. Estaba en Palma cuando el señor alcalde, mediante una llamada telefónica, me propone realizar la lectura del pregón de las fiestas de San Telmo. Mi cuerpo tembló de una manera exagerada. Quedé estupefacta, sorprendida, anonadada. No daba crédito a lo que estaba escuchando. Creo que le respondí: ¿quién soy yo para merecer semejante honra? No, no puedo. No soy la persona idónea, entre otros, por dos motivos fundamentales. No nací en Tui y no tengo la talla de los pregoneros que vienen a mi mente. La respuesta que recibí ante mis alegatos fue la siguiente: piénsalo durante 24 horas. Así lo hice. Reflexioné sobre la primera razón.
no nací en Tui, pero imitando a Clarín, me nacieron en Vimianzo y siguiendo con el adagio popular, uno no es de donde nace, sino de donde pase, les diré que me siento tudense y que amo a Tui. Como dice mi hermana Sofía, mira si estás impregnada de todo el espíritu de esta ciudad, que hasta tu primera nieta se llama Loya. Seguro que la siguiente se llamará Catedral. Segunda razón, soy profesora. El ser profesora comporta... No voy a decir nada de mi cosecha. Utilizaré unos versos de Gabriel Celaya que representan lo que mi alma siente. Educar es lo mismo que poner motor a una barca. Hay que medir, pesar, equilibrar y poner todo en marcha. Para eso, uno tiene que llevar en el alma un poco de marino, un poco de pirata, un poco de poeta y 1,5 kilos de paciencia concentrada. Pero es consolador soñar mientras uno trabaja que ese barco, ese niño, irá muy lejos por el agua. Soñar que ese navío llevará nuestra carga de palabras hacia puertos distantes, hacia islas lejanas. Quizá, por todo lo que aquí se da a entender, es por lo que confiaron en mi persona. Y mirado desde estas perspectivas, no podía ni debía negarme a tal ofrecimiento. A pesar de la responsabilidad que conlleva, me siento tremendamente honrada. Gracias, gratitud eterna por ello. La ciudad de Tui... Gracias. Verán, como ya es un poquito tarde, si me aplauden al final se lo agradeceré, aunque no lo merezcan, pero ahora no, por ser tarde. La ciudad de Tui la conocía por libros, una de las 7 capitales del Reino de Galicia. Reina y reza en los libros de historia. Y vista la campiña desde Tui mismo, desde las torres de la Catedral Fortaleza, que es un espléndido balcón abierto a un paraíso terrenal, Unamuno. Tui es una ciudad antigua y solemne, de arcaica traza y racias costumbres, Camilo José Cela. No quiero cansarlos con más citas. De cansarlos, prefiero hacerlo desde mi punto de vista, desde mi corazón, desde ese asombro y admiración que embargó mi ánimo cuando comencé a pasear por sus calles. Calles pequeñas, callejuelas, calles largas, calles estrechas, comunicándose entre ellas a través de escaleras. Los pies ya no están en el suelo, vuelan por esos rincones con casas y sus huertas. Vuelan por los pazos grandes y pequeños, vuelan por las casas con blasones y sin ellos, vuelan por la calle Sanz, vuelan por la calle Tide, vuelan por Obispo Lago y la calle Cuenca, vuelan por Entrefornos, vuelan por la Canicouba, vuelan por las Encerradas, vuelan a Santo Domingo, vuelan a San Bartolomé, vuelan a Guillarei, vuelan. Sí, estoy de acuerdo con don Domingo Cameselle. Las piedras nos hablan. Piedras milenarias, piedras arrugadas, piedras con aristas, piedras lisas, piedras con musgo, piedras en definitiva que nos señalan la importancia, la monumentalidad de nuestra ciudad. ¿Quién no se ha parado a observar los escudos que aparecen en determinadas casas? ¿Qué representan? ¿Son de caballeros que cantan al amor?
son de damas que preguntan a su madre, a su amiga, a cualquier elemento de la naturaleza por su amigo o su amado. Representan a nobles familias defensoras de sus posesiones. ¿Qué me dicen de las piedras que forman el primer pórtico gótico de la península? El de nuestra catedral. ¿Se han fijado en la altanería de Herodes? En la cama con un gran dosel donde reposan la Virgen y el niño. ¿Han probado a sentarse en la escalera de la catedral y contemplar todo lo que comporta la plaza de San Francisco? La catedral, mi catedral. ¿Cuántas horas hemos pasado juntas? Bien abrigada, me dice ella. Yo, por supuesto, la obedezco y me enfundo en unas cuantas mantas. Y ahora arreglamos el monumento, ahora nos metemos con las exposiciones de belenes, ahora preparamos floreros. Ahora. Ramón Alonso fue la que me enseñó a hacer todos los quehaceres relativos a la catedral. Yo era su pinche. Por favor, ¿puedes colocar un poquito más a la izquierda esa flor? No, no tanto. Dios mío, qué exigente. Y haciendo mías las palabras del poeta, existen aquellos que dan y no conocen el dolor de dar, ni buscan en ello alegría, ni lo hacen por afán de ser virtuosos. Dan como los mirtos en el valle, aquí y allí lanzan su fragancia al espacio. A través de las manos de tales seres habla Dios, y desde detrás de los ojos de ellos, Dios sonríe sobre la tierra. Así veo yo a don Ricardo, pues siempre trata de transmitirnos amor por los más necesitados, amor por la catedral, amor por San Telmo. Todas las personas que viven o visiten Tui debían pasar por la catedral. Amén de recorrer sus capillas, extasiarse con el órgano barroco, admirar su coro, tienen que detenerse en la capilla de las reliquias. ¡Ay, la capilla de las reliquias! Allí está San Telmo. San Telmiño le llamo yo cuando hablo con él. Patrono de nuestra ciudad y de la diócesis, también de los hombres del mar, junto a la Virgen del Carmen. La primera vez que escuché el nombre de San Telmo fue en mis años mozos, estudiando a Becker, poeta que nos emocionaba terriblemente. Qué sensaciones recorrían el cuerpo cuando leíamos las rimas. Por una mirada, un mundo, por una sonrisa, un cielo, por un beso. Yo no sé qué te diera por un beso. Pues bien, el 1 de marzo de 1846 ingresa Becker en el Colegio de San Telmo de Sevilla, para pilotos de altura. Sí, imaginan bien. Efectivamente, cuando llegué a Tui, después del asombro inicial, me empapé de todo lo relativo a San Telmo, hasta tal punto que vaya donde vaya, siempre pregunto si el lugar tiene alguna relación con San Telmo. Hace 3 semanas, estando en Palma, leímos que un pueblecito se llamaba San Telmo. ¿Qué creen que hemos hecho? Visitarlo, claro. Mi admiración profunda por las personas que tienen la generosidad y la capacidad de entregarse y vivir para y por los demás. Este es mi San Telmo. Dejemos la capilla de las reliquias para entrar en el claustro. Un paseo en silencio por el mismo reconforta el espíritu, y escuchar conciertos en él calma la ansiedad tan en boga en la actualidad.
La primera vez que subí a las torres me detuve en seco. La panorámica es relajante, envolvente, impresionante. El sentido de la vista queda pletórico ante tanta belleza. El río Miño, el Montaloya, la Vega Tuy-Valença, el puente internacional. Desde esta atalaya contemplo cómo pasa lentamente el río, cómo sonríen sus aguas, e imagino con qué contento acoge los reflejos de la ciudad, los entrenamientos del Club Remo do Miño y del Club Callatudense, el descenso, la patrullera Cabo Fradera, y de una manera especial cuando ésta lleva a la Virgen del Carmen. Cómo saltan las aguas, cómo se tiñen de colores con tanta flor arrojada desde el puente, como esas pequeñas embarcaciones de pescadores y amantes del río procesionan con su Virgen y provocan barbas de plata. Por esas aguas tan bellas se esconden y juegan a acertijos la lamprea y las angulas. ¡Qué platos! ¡Qué sabores! Estoy segura que entre los alumnos que tengo aquí, alguno pensará: qué raro que no cita a Jorge Manrique hablando del río. Claro que lo voy a citar, porque el Miño a estas alturas ya sabe que se aproxima al mar. ¿Y cuáles son sus consecuencias? Nuestras vidas son los ríos que van a dar en la mar, que es el morir. No obstante, prefiero que se queden en sus retinas la imagen del río como fuente de vida. Mis pies aguantan bien la subida al Monte Aloya. Distintos árboles nos acompañan por el sendero, diferentes plantas y flores, aguas cristalinas que saben a gloria, ganado en libertad, mucho ganado. De nuevo piedras, piedras ciclópeas, medianas, pequeñas, capilla de San Julián, vistas impresionantes, qué verdor, qué sensualidad desprende el monte con sus colores de diferentes tonalidades. Y allí nos espera Sebastián y su familia con sus deliciosos manjares. Mi familia y yo estamos encantados de sentirnos tudenses. Es que ser de la muy noble y leal ciudad de Tui imprime carácter. Un pasado con sus calles llenas de gente, de seminaristas, de sacerdotes, de obispos, de militares y de un profesorado único, no solo por su formación, sino por la manera que tenían de transmitirlo. Todo ello infiere un orgullo, una cultura, personas como Francisco Sánchez, el escéptico, llamado también el tudense, Tui 1551, Toulouse 1623, famosísimo médico y filósofo. Dicen determinados escritores, sobre todo franceses, que Descartes le plagió en lo relativo a la duda metódica. Fray Rosendo Salvado, misionero, en 1846 funda en Australia Nueva Nursia. Alienta con su espíritu, su fe y su buen hacer a los aborígenes que allí encuentra. Qué bonito contemplarlo en la Plaza de la Inmaculada. Precisamente en uno de los monumentos más importantes de Tui, el Teatro Principal, se celebraron los primeros Juegos Florales en lingua galega y allí pronunció un discurso de alabanza sobre la misma don Manuel Lago González, obispo de Tui, al que se dedicó o Día das Letras Galegas de 1973. Su talla intelectual y su calidad humana se reflejan en su ensame de conciencia. Obrigacións
dos superiores e gobernantes. Tes coidado de que se garden as leis xustas e castigado os que cometeron culpas. Fixeche xusticia ao repartir os cargos e proveitos. Consentiche que se fixese o reparto da contribución e o do consumo o capricho dos caciques. Déchelles os empreos a persoas dignas que poidan e sepan desempeñalos ou solo te deixache levar de recomendacións o tempo de dalas? Despachaches os negocios dos ricos deixando atrás os dos pobres? Como non se van a sentir orgullosas de sus gentes los tudenses? Precisamente aquí, donde estoy leyendo este pregón, fue el lugar en el que impartí mis primeras clases, el Instituto de Bachillerato Sampaio. Edificio con encanto, con solera arquitectónicamente de estilo neogótico. Ay, filliños, cuántos recuerdos vienen a mi mente. Tranquilos, no les voy a hablar de Daniel el Mochuelo, ni de Paco el del Molino. Son dos personajes literarios que siempre llevaré en la mochila, puesto que mis alumnos me identifican con ellos. Ni les voy a preguntar la lección. Grupo A, metonimia. Grupo B, metáfora. Porque no quiero volver a leer determinadas respuestas. ¿Se acuerdan? Metonimia es cuando usted se acuesta en la mesa y donde pone la cabeza se llama cabezal. Y el otro, los pies, iban a decir de la mesa, no, dijeron de la cama. Se podrán imaginar ustedes que tuve inmediatamente que cambiar de ejemplo al explicar tal figura literaria, puesto que corría el riesgo que algún padre creyese que hacía de mi mesa de profesora una cama. En fin, no les quiero contar hoy con dos conselleiros aquí. Don Víctor Vázquez Portomeñe, que era mi consejero, mi jefe, menos mal que no se enteró. Y el otro ya me cogió jubilada. No quiero terminar este pregón sin mencionar el puente internacional. ¿Cuántas veces he pasado por sus láminas de hierro, andando o en coche, para ir visitar os nosos queridos veciños, pasear pelas rúas, tomar un café en la Pousada, hablar con sus gentes? En estas fiestas tan esperadas, deseo fervientemente que San Telmo, con su luz y su barco, nos lleve a un puerto tal que podamos relacionarnos, estar con la familia, con amigos que nos visitan, con forasteros que vienen y que estamos pronto a dirimir cualquier duda. Bailen, dancen, disfruten, hablen, dialoguen, mírense a la cara, no utilicen monosílabos, digan: cuanto más hondo está el pozo, más clarita sale el agua. Cuanto más hablo contigo, más me gustan tus palabras. Felices fiestas. Gracias. Gracias, de corazón. Señor alcalde, ya se las daré después. Gracias. Ya, gracias. Pedimos ao alcalde de Tui que suba ao escenario. Bueno, as mañas non as perdeu porque lles dixo non aplaudan máis, e non aplaudiron.
Moitísimas grazas. E imos a continuación a escoitar o himno galego interpretado polo grupo Contradición. Remata de subir a pantalla.
Moitas gracias a todos. O Grupo Contradición desearles a todos unhas felices festas en San Telmo. Bueno, o tema que acabamos de tocar chamase a Laurindiña, como todos sabedes. E agora vamos a tocar outro que chamase Mati, só para despedirnos. Muchas gracias.